que tal, como están? Benvidos. Antes de que remate este ano darán comezo as obras de demolición da Casa da Xuventude na Praza do Matadoiro. Así se decide unha xunta de goberno local de Oxe onde tamén se falou de outros temas como o remate da urbanización do Parque Empresarial da Sionja. A casa da xuventude da Praza do Matadoiro vense dando voltas dende hai varias legislaturas. Nun principio ía ser o punto de saída do teleférico que facilitaría a unión entre a cidade da cultura e o casco bello. Pero este proxecto aparcouse co paso dos anos. O edificio tiña os días contados, xa que casúa súa desaparición abrese unha porta que convirte o Parque de Belvís nun espazo natural no centro da cidade. O proxecto de demolición foi aprobado hoxe e tense previsto que cara a finais de novembro comencen as obras. Temos un proxecto que está únicamente pendente da Comisión do Casco Histórico para, pois, xa foi analizado na ponencia técnica. A ponencia técnica fixo unha serie de observacións que ten que pois, cumplimentar o arquitecto redactor e despois, lóxicamente, a súa licitación para que pois, estea coordinado co proxecto de demolición. A intención do Concello, evidentemente, pois non agardar a remate da, da demolición para iniciar os trámites do que é a adecuación. A idea, lóxicamente, é que ao longo do vindeiro ano teñamos xa non somente o edificio eliminado, sino tamén a adecuación eh, a esa entrada nova ao Parque de Belvis, esa integración de todo o que é a Praza do Matadoiro nese, nese ámbito da nosa cidade. A xunta de goberno tamén aprobou o remate dos traballos de urbanización do Parque Empresarial da Sionlla e o alcalde non pode estar máis satisfeito da evolución deste espazo. Esta mesma semana, a pasada semana, a xunta de Galicia anunciaba a venda de dúas novas parcelas, unha superficie de 6.139 eh, metros cadrados para, creo que, Eh, destinar as dúas a unha eh, actividade de, de compra-venda de vehículos usados. Eh, en todo caso, gustaríame suliñar que a superficie vendía a día de hoxe aproximase aos 70.000 metros cadrados, 21 parcelas adquiridas por 15 empresas. Eh, a iso eh, engádeselle os 215.444 metros cadrados a proxectos singulares, facendo un, un total eh, de 285.000 metros cuadrados equivalentes ao 30% do superficie total do parque. Agustín Hernández aproveitou a cita desta maña cos medios para respostar a Paco Reyes. O voceiro socialista afirmara minutos antes que a delincuencia en Compostela estaba por riba da media de Galicia. O alcalde puntualizou esta afirmación tendo en conta o baremo da poboación flotante. Eh, o que é máis importante, na miña opinión, se si temos en conta a poboación flotante da nosa cidade, cuestión que, lóxicamente, en Santiago temos que ter en conta, pois eh, a delincuencia situase no índice 22 eh, sobre mil habitantes por baixo eh, de, da media de Galicia e eh, por baixo de todo, da media de todas as provincias. A xunta de goberno tamén prorrogou o contrato da iluminación navideña que vai ser moi similar a de anos anteriores e procedeu o inicio das presentacións de proposicións relativas á instalación da pista de Xeón Alameda. Pola súa parte, Paco Reyes pide que non se inicien as obras da carreira do Conde en canto non se acondicione o aparcadoiro de Cornes. O voceiro socialista tamén criticou a falta de políticas de emprego por parte do goberno municipal. Paco Reyes considera que o proxecto de remodelación de carreira do Conde é unha decisión unilateral do goberno de Agustín Hernández e non responde a unha necesidade real. O voceiro socialista cree que como estas obras suporan a desaparición de varias prazas de aparcamento, non ten sentido comezalas sen ter acondicionado o aparcadoiro de Cornes. Eh, non se toque a carreira do Conde, non se tomen as decisións que este goberno, pola súa pola súa conta clarísimamente unha decisión unilateral ten decidido eliminar as prazas de de aparcamento na na Carreira do Conde que isto non se faga que polo menos non estea funcionando o, o aparcamento de esa sole do Cornes. Ó. O boceiro socialista aproveitou os datos do paro referentes ao mes de setembro para lanzar duras críticas contra as políticas de emprego do goberno municipal. Non pasaba de ser un goberno continuista. E un dos exemplos dese goberno continuista era que Reyes Leis continuaba a manter todo o tema de promoción económica e de emprego, as competencias sobre emprego, e o que amosa é, sencillamente, o desastre das políticas, das non políticas verdadeiramente de emprego deste goberno do Partido Popular en Compostela. E la mesma o tendito públicamente no Pleno, dicindo que eles non creen nas políticas activas de emprego este é unha realidade, non? Por tanto, é difícil facer. De feito, non existe un plan de emprego na nosa cidade, non existe un plan de emprego juvenil na nosa cidade, cosa que nos temos reiteradamente solicitado en mocións e proposicións nos plenos. Paco Reyes tamén pediu explicacións sobre unha visita que dous policías terían efectuado o Concello solicitando uns expedientes por orde da xuiz Ana López Suevos. O voceiro socialista afirmou terse enterado deste feito pola prensa. Se vosted está deixando de fumar ou quere intentalo, hai unhas cantas cuestións que debería saber. Por exemplo, que iso de que deixa o tabaco engorda non é de todo certo. A unidade de tabaquismo da Universidade de Santiago deu hoxe unhas cantas claves sobre esta adicción. Esta é unha imaxe moi común nas rúas de calquera cidade, ainda que nos últimos anos estáse a registrar un importante descenso no número de fumadores. En España, dende 1987 ata 2012, reduciuse á metade a cifra de homes que fuman de maneira diaria, do 55% ao 27,9%, mentres que nas mulleres pasou do 22% ao 20%. Na Unidade de Tabaquismo e Trastornos Adictivos da Universidade de Santiago tratan de axudar a deixar o tabaco a través de programas específicos que teñen en conta diversos factores, sobre todo os que teñen que ver co proceso de abandono e que a moitos fumadores e maioritariamente no sector feminino preocupalles engordar se deixan de consumir cigarros. Isto é unha verdade a medias, como sempre hai que decir. Por exemplo, nos nosos programas clínicos, se eh, si facemos un seguimento a tres anos, pois a xente que deixa de fumar pois pode engordar un promedio de dous kilos, pero falamos dun promedio porque resulta que un 6% perde peso e un 57% se mantén no peso. É dicir, que o 60% se mantén exactamente no peso que lle correspondía. E logo sí que hai un porcentaxe que pode ser un 12% ou un 15% que incrementa algo o peso e logo pode haber un 15% ou un 20% que incrementa bastante o peso, que sería 5 ou máis kilos. Outra das variables que manexan nesta unidade da USC, segundo explicou o seu director Elisardo Becoña, son os problemas que teñen que ver co estado de ánimo, como a depresión. A nicotina tamén ten certas funcións antidepresivas, co cal lle sirve para paliar ese baixo estado de ánimo. Entón, Que o que facemos nos en estos casos? Temos un programa específico que detectamos a persoas que poidan ter historia previa de depresión ou depresión actual e entón é necesario unha combinación de tratamentos para manexar os problemas de estado de ánimo, para manexar os problemas de depresión e para que deixen de fumar. O profesor da Universidade de Santiago mostrouse totalmente contrario ao novo modo de fumar e que cada vez ten máis éxito, o cigarro electrónico o que fan os cigarrillos electrónicos é que fumadores que habían deixado de fumar recaigan vía os cigarrillos electrónicos. Tamén comentar, e aí aparece documentado, que moitas eh, das empresas que venden cigarrillos electrónicos son empresas que dependen das tabaqueiras. Eh, aparecen os cigarrillos mentolados, aparecen os cigarrillos eh, con filtro, aparecen eh, os pitillos eh, baixos en nicotina, eh, aparecen os pitillos con menor risco, aparecen os pitillos eh, máis finos. É dicir, a industria que vai facendo é buscando mecanismos para manter o negocio e que a xente siga fumando. E os pitillos electrónicos van en esta vía. Na unidade de tabaquismo da USC reciben arredor de 250 solicitudes o ano de persoas cunha media de idade de 40 anos. O 90% dos fumadores tratados que non teñan problemas asociados deixan o tabaco. A atención é de balde, salvo algún programa moi específico. Despois da visita ao campo do Racín de Ferrola e sede Compostela Tocalle, recibir en San Lázaro a outro equipo moi especial, o Celta B. Trátase dun filial, está adestrado polo ex técnico branque azul Freddy e ademais comezou moi ben a temporada, así que alicientes non faltan para este encontro. O Celta B chegou domingo a San Lázaro con seis vitorias e dous empates na quinta posición e sen ter perdido ningún encontro fora da súa casa. Co filial celeste volta a Santiago o exadestrador da S de Compostela que conseguiu o ascenso a segunda B, Freddy. Sobre esta circunstancia falou o actual técnico branque azul Iñaki Alonso. Un gran entrenador, alguén que ascendió al compost e os diría eh, ¿Es igual que el Compos del año pasado? No. Tiene una salida de balón buena porque intenta ¿vale? salir desde atrás, pero es el filial más atípico que, conozco, que he conocido yo nunca. Y mira que llevo tiempo entrenando. Es un equipo que va a los espacios rapidísimo. O sea, no especula. En la parte futbolística, sobre todo en iniciación. Sí que tiene que ver, pues yo creo que con con el equipo que tenía el año pasado Freddy en el en el Compost, pero sí que ya en el de medio campo para arriba tiene una verticalidad eh, muy muy grande. En canto ao seu equipo técnico non quere que o Celta se sinta cómodo, esta semana o plantel estivo incidindo sobre a falta de gol. Esa es la, la cuestión, y hemos incidido bastante además esta semana con trabajos específicos de, de delanteros, incluso con algún delantero también específico. O sea, intentando mentalizar, generar la confianza, sobre todo que es muy importante a la hora de finalizar, de nuestros, de nuestros delanteros. Porque al final, bueno, pues todos los partidos acabamos teniendo. Todos. Algunos más, otros menos, pero acabamos teniendo. Lo que hay que hacer es meterlas. O partido celebrase o domingo a seis e media da tarde non estará a Lemos e Jordán non puido adestrar hoxe. Maña volta a Liga Andes ao multiusos de SAR será estreado o plantel do Obradoiro 2014-2015. Iso sobre a pista, porque a nivel social xa houbo posta de largo esta semana nun acto celebrado na Cidade da Cultura. Galín para que non O humorista Pepo Suevos foi o encargado un ano máis de conducir o acto de presentación do río Natura Monbus Obradoiro, nesta ocasión nun dos edificios da cidade da cultura que se ateigou de afeccionados para ver o plantel que este sábado comezará a demostrar que pode facer dentro da pista, polo de pronto fora, a todos lle estocou dicir algunha palabra. Uh, Moi boas noites uh, para todos e... Y... Me encanta que puedo estar aquí uh, de nuevo. Uh, muy contento de, de estar esta noche aquí con vosotros. My name is Maximilian. I'm from Würzburg and I'm very happy to be here and I can't wait for the season. Hola. ¿Cómo estás? Bien, bien. Que, que espero que esta temporada eh, podamos disfrutar todo juntos, que tenemos muchas muchas ganas de empezar y que nada yo particularmente tengo mucha ganas de, de jugar eh, delante de, de, de mi afición bad. muy buenas a todos no sé qué, qué tengo que deciros estoy, yo creo que estoy muy contento de estar aquí no estoy muy contento de estar aquí como, como han dicho todos mis compañeros y y yo tengo mucha ilusión en esta temporada. Eh, daros las gracias por el recibimiento y, y el cariño que, que bueno que personalmente he recibido desde el primer día que, que estoy aquí. Buenas noches, muchas gracias a todos por el recibimiento y por la acogida en la ciudad, los que somos nuevos, que parece que, que estamos en casa y somos aquí hace mucho tiempo. Nada, citaros el sábado que nos vemos, nos vemos en el SAR... que empezamos ya sí voy un poquito rápido. Ainda que foi o base Rafa Luz o encargado do discurso oficial en nome dos seus compañeiros, palabra de capitán. Votar en mí, prometo, no, eh no, la verdad que mi tercer año aquí eh solo tengo que dar las gracias, seguramente hablo por toda la plantilla, eh dar las gracias a la afición, a, al club, a la ciudad que que todo eso sea posible por por como nos sentimos ahora mismo, que nos sentimos muy cómodos, muy felices. Y bueno, yo espero que, espero, no estoy seguro de que este año, como siempre digo, vamos a hacer algo que nadie, nadie espera. Y bueno, eh, espero contar con el apoyo de todos vosotros y estoy seguro que vamos a tenerlo. Iso si sí, non foi único en dirixirse aos presentes que se ven estaban a pasar unha tarde divertida co humor de Pepo Suevos, tamén querían escoitar as verbas da xente do club. Primeiro, quería falar como obradoirista que son, e e comenzarei polo máis importante. Grazas a todos os que facedes posible esta milagre, que non é outra que Compostela e Galicia sigan a ter un equipo na Liga Endesa, na máxima categoría do, do, baloncesto español. Como administrador, quero dirixirme a todos vos, especialmente a afección a nosa razón de ser. Grazas polo esforzo que facedes e grazas a anticipadas polo vosso apoio tanto nos vos momentos, eh sobre todo nesses malos momentos que cando máis necesitamos a vosa calor e cando máis a sentimos. Me sinto orgulloso porque podemos presumir de nuestra dedicación, la de que cada una das de partes desta familia, deste equipo comprometido que se llama Río Natura Mompuso Obradorio. Todos estos esfuerzos han hecho posible que estemos comenzando la temporada con nueve jugadores nuevos, pero quiero decir, en definitiva, que somos siempre, los de siempre, con el mismo compromiso, con la misma ilusión, con la misma dedicación y con las mismas ganas. Xogadores e corpo técnico foron pasando diante da afección e converténdose así en centro de todos os focos, ainda que algún estaba como na casa. Tanto é así que a filla de Pavel Pumperla roubou un pouco de protagonismo o seu pai. Ademais do humor, non faltou neste acto a masia, quizáis como o preludio da outra masia que pode facer o obra a través do baloncesto. Por certo, que houbo un colaborador moi activo, un mini xagoyen. Bueno. Tampouco faltou a música. Os primeiros cánticos foron para Corbacho, que celebraba o seu cumpreanos. E que foi xunto con Pabel e Rafa un dos modelos que mostraron as novas equipacións do obradoiro para pechar unha interpretación do miudiño moi especial. xa con algunhas propostas culturais para o seu tempo de lecer, e teñen, como sempre, a nosa xenda. Imos xa coas predicións meteorolóxicas. Parece que empeora o tempo para esta fin de semana. A información facilita nola, como sempre, en Meteo Galicia. Pedro de Santiago ofrécelle a información do tempo. Unha fronte pouco activa atravesará Galicia durante a xornada de mañá traendo consigo un aumento xeneralizado de nubes con chubias. As temperaturas sufrirán un descenso máis acusado nas máximas e os ventos serán frouxos no interior, moderados no litoral e irán rolando dende o sudoeste pola maña. Durante o domingo, Galicia estará de xeito transitorio nunha situación intermedia entre o anticiclón das Azores e unha borrasca situada ao sur de Islandia. Agardan seceos con alternancia de nubes e claros e as temperaturas sufrirán un descenso entre lixeiro e moderado. Os ventos sobrarán frouxos de dirección variable. Durante o lunes, unha fronte moi desfeita chegarase a nosa comunidade traendo consigo un aumento de nubes, especialmente durante a tarde con posibilidade de precipitacións febles no litoral atlántico. As temperaturas non experimentarán cambios significativos e os ventos sobrarán de componente sur moderados en Xeral. Mañan en Santiago teremos ceos anubrados con chubascos pola tarde. As temperaturas experimentarán un notable descenso e os ventos soprarán de dirección variable. O domingo os ceos presentarán nubes e claros durante toda a xornada. As temperaturas seguirán sen cambios e os ventos soprarán de dirección variable con carácter feble. Pro Luns agárdanse novamente ceos anubrados durante toda a xornada. As temperaturas sufrirán un lixeiro descenso e os ventos soprarán de dirección variable. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Ata aquí chegamos hoxe con este espazo de Novas, xa saben que o luns voltamos para seguir toda a información de Santiago Graciñas por atendernos e vémonos o luns.